É unha norma que busca seguir apostando para conquerir que o medio rural sexa cada vez máis unha oportunidade de futuro e para solucionar os obstáculos que existen na actualidade. Tres obxectivos básicos nesta norma que se remite de forma inmediata ao CES. Primeiro, maior rendibilidade das explotacións, buscando a disminución do número de parcelas senón mantener os usos das fincas. Explícome. O obxectivo da reestruturación parcelaria non será únicamente disminuir o número de parcelas, senón que as parcelas resultantes teñan o uso óptimo posible. En segundo lugar, maior simplificación da tramitación para disminuir os tempos actuais da concentración parcelaria. En terceiro lugar, unha maior protección das parcelas e das súas condicións para evitar as fincas abandonadas.